Ao redor duns 120 atletas chegados dende diferentes clubs de toda Galicia daranse cita este vindeiro sábado na Pobra para disputar o Campeonato Galego de Marcha en Pista. Estará aberto a todas as categorías. Las pruebas de 1000 metros, que sería sub-10, 2000 metros, que sería sub-12, también 2000 metros sub-14, que a veces hacen 3000, 3000 metros sub-16 femenino, y luego ya están las pruebas de 5000 absolutas del resto de categorías, no, sub-16 o sub-18 en adelante. Contamos en principio con la participación de los dos grandes favoritos, en principio los dos mejores marchadores ahora actualmente en Galicia, que además casualmente son hermanos, son de Pontevedra, Antía y Daniel Chamosa da Casa, ambos internacionales y en principio favoritos a la victoria. Será unha das últimas citas para obter a marca mínima que dá posibilidade de participar nos campeonatos de España. Pero para estas categorías sub-16, sub-18 y sub-20 sí hay campeonato de España en 2 semanas. Entonces, algunos de los participantes que no tengan la marca mínima aún conseguida, la podrían obtener en este campeonato. Ese día desenvolverase tamén baixo a organización da Asociación de Atletismo e Deportes do Barbanza un control de marcas en salto de lonxitude para as categorías sub-10, sub-12 e sub-14, tanto masculina como feminina, e tamén de triplo salto para sub-14 e sub-16 mixto. Vamos a celebrar un control de marcas en salto de lonxitude, tanto no foso 1 e no foso 2 vanse a celebrar conxuntamente homes e mulleres nas categorías sub-10, sub-12 e sub-14, e ao finalizar nun dos fosos vamos a celebrar o control de triple salto na categoría de sub-14 e sub-16 conxuntamente homes e mulleres. Dende o Concello da Pobra destacaron a importancia deste tipo de probas e o feito de poder acollelas na localidade. A Asociación de Atletismo sempre organiza moi ben todo este tipo de probas e bueno, estamos moi contentos de colaborar pois no desenvolvemento de este novo acontecemento deportivo na Pobra do Caramiñal.